O Entroido arrancará en Boiro o sábado día 18 cunha das citas xa tradicionais deste programa festivo, a Festa da Orella de Porco organizada pola Asociación de Veciños da Boliña no campo de Revelar. Pois ese día vai haber, como ven sendo tradicional, orella de cerdo e despois produtos típicos, rosquillas, que aí chama patronilos, orellas, filloas de masa. Teremos tamén desde as 19 horas hasta as 21 horas un pintacaras para todas as edades e teremos de música dous dúos, o dúo Charada e o dúo Rosán. Xa pola noite continuarán as celebracións cunha festa con disco móvil na Praza de Galicia, organizada pola Asociación Cultural As Peñas Boiro, que tamén programaron actuacións para a mocidade o luns pola noite. O sábado contamos ca macrodiscoteca móvil Euforia Disco Show e cas actuacións dos DJs Cristina Sabás, Xacobo de Minimo Eventos e ademais o DJ Toni Seijas. E despois, respecto ao luns, traemos por un lado unha proposta máis para todos os públicos, como pode ser traer unha orquesta, en este caso unha orquesta das mellores de España, como é a Orquestra La Fórmula, e ao mesmo tempo teremos sesión DJ a cargo de Euforia Disco Show, ca actuación do DJ de bastante prestigio, Marcos Magán. Ademais das actividades promovidas por estas entidades, o Concello deseñou unha ampla programación orientada principalmente aos cativos. O domingo terá lugar o tradicional desfile infantil e a festa de disfraces, mentres que o luns haberá obradoiros de Entroido e a actuación de Peter Pan. O martes de Entroido será un dos días grandes, co tradicional concurso e desfile. O martes 21 recuperamos o noso concurso, xa este ano pois esperemos que sea un evento como se viña realizando con moita xente, como era xa tradicional no noso concello, estará acompañado do espectáculo Psicodelia e do grupo Latexo, os da Boina, a Dorniña de Banqueiro e Nunca é tarde, o sea, unha festa por todo o alto como merecen os boirenses. O programa festivo chegará á súa fin o domingo 26 cos enterros nas distintas parroquias, Farruco en Cabo de Cruz, Cunca en Praia Xardín, o Oso da Banqueiro e o Felipiño de Escarabote. Como en anos anteriores, o Concello poñerá un tren e animación musical con gaiteiros que percorrerá todos os enterros.